O Conselleiro do Mar clausuraba este mediodía a xornada sobre pesca desenvolvida na Escola Náutico-Pesqueira de Ribeira. Este encontro serviu para analizar o novo marco normativo para a flota. Alfonso Villares destacou a importancia de liderar a defensa dos intereses da flota dende Galicia á hora de elaborar as directivas europeas. Falamos da normativa, falamos de novos proxectos que están aí encima da mesa. Eu creo que é un debate que é importante telo e telo xa desde Galicia e que nosotros señamos en certa maneira vanguarda a hora de tamén establecer as posibles e as distintas solucións que poda haber ou que desde Galicia temos que aportar ou consideramos que hai que aplicar nas distintas directivas, nas distintas normativas que haxa e que se planteen en Europa. Neste sentido, o conselleiro reiterou a necesidade de ter en conta criterios socioeconómicos e non sociocientíficos á hora de legislar. Todo canto se dicte e toda a normativa que saia tanto de Europa como española ten que ser tendo en conta eses aspectos socioeconómicos tan importantes que motivan, ás veces, estas decisións. Eu creo que outro tipo de criterios que se miren con demasiado, desde un punto de vista demasiado riguroso, eu creo que sin ter en conta os aspectos socioeconómicos, non é o camiño. Nosotros estamos a favor e evidentemente os ecosistemas temos que protexelos. Eu creo que en Galicia levámoslo facendo e os nosos mariñeiros levan facendo desde sempre, a hora da aplicación das distintas artes e a hora da forma de traballar e de pescar, porque, ao fin e ao cabo, para nós e para os nosos mariñeiros a pesca non é solamente pasado ou presente, sino tamén é futuro. Xunto co responsable autonómico, a xornada contou coa intervención do capitán marítimo de Vilagarcía, Juan Andrés Pérez, o catedrático de Dereito Administrativo da Universidade da Coruña, Francisco Javier Sanz, a directora de Programas e Plans de Inspección do Ministerio de Agricultura e Pesca, Sonia Ruiz, e o subdirector xeral de Pesca, Pedro Ribeiro.